persoas maiores aconsellaronme que deixase os debuxos de serpes, boas, ben as pintase por dentro ou por fora, e que me interesase máis pola xeografía, a historia, o cálculo e a gramática. Foi deste xeito como abandonei os 6 anos de idade, unha magnífica carreira de pintor. Quedara desalentado polo fracaso dos meus debuxos, números 1 e 2. As persoas maiores nunca comprenden nada por si soas, e é fastidioso para os nenos terlles que andar dando sempre explicacións. Tiven, pois, que elexir outro oficio e aprendín a pilotar avións. Voei un pouco por todo o mundo, e a xeografía, é certo, serviume de moito. A primeira ollada sabía distinguir China de Arizona. Isto é moi útil, se se perde unha na noite. Ao longo da miña vida tive montóns de contactos con montóns de xente seria. Viví moito entre persoas maiores e teño visto moi de cerca, de preto. Non mellorei gran cousa a miña opinión sobre elas. Cando me atopaba con alguén que parecía lúcido, facía con ela a experiencia do meu debuxo número 1, que conservei sempre. Quería saber se se trataba dunha persoa verdadeiramente comprensiva, pero sempre me respondían: é un sombreiro. Entón xa non lle falaba nin de serpes boas, nin de selvas virxes, nin de estrelas. Púñame a súa altura e falaballe de bridge, de golf, de política e de gravatas. Todos quedaban sempre encantados de coñecer un home tan ansiado.